Bueno, pois vamos a empezar xa, que xa os viñetes puntuais, polo menos que non teñades que agardar. Bueno, quero darvos as grazas por estar hoxe aquí e, bueno, quero agradecerlle tamén a Elvira, a María, a Eva que viñesen e sobre todo a Ramón Nicolás, que fai unhas semanas cando lle dixemos si nos quería acompañar hoxe aquí na presentación dos seguintes volumes das Mulleres Bravas, dixenos que sí, e nos moi agradecidos, porque, bueno, sempre nos gusta contar con alguén, non? Que para que non vayamos sempre os da editora, que, bueno, xa estás un pouco fartos de vernos. Entón, bueno, quero agradecerlle a Ramón que este hoxe aquí con nós e a Maribel e a Gonzalo por, bueno, darnos o cubillo sempre que vimos a Vigo, que, bueno, Cartabón é unha das librerías que máis nos gusta, sobre todo por como trata o libro galego, algo que é moi importante. E, bueno, agora vai falar Ramón Nicolás e despois, bueno, María, Elvira e Eva contarán un pouquiño como foi o seu proceso con estas Mulleres Bravas, con Maruja Mallo e Xulia Minguillón. Bueno, eu quero dicir que no caso de Maruja Mallo fun eu que lle propuxo a Elvira facer a biografía sobre esta pintora e, bueno, ela respostou que lle gustaría porque era unha das súas pintoras favoritas. E no caso de María Reimóndez foi ela a que nos propuxo facer Xulia Minguillón e, bueno, ela despois explicará un pouco porque Xulia Minguillón e non outra. E, bueno, pois nada, xa non me lío máis e deixo-vos con Ramón, que ten cosas máis interesantes que por decir. Moitas grazas, boas tardes. Bueno, sumo meus agradecementos, evidentemente, a primeiro de todo a todos vos por estardes aquí, a Librería Cartabón, a miña xa casi primeira casa, moitas grazas pola invitación e a organización deste encontro, desta presentación. Darlle as grazas tamén, e quero facelo público, a Urco, porque creo que é a vez primeira que presento un libro editado por vos. É unha editorial que vou seguindo desde os seus comezos, sempre moi xenerosa comigo, puntualmente envíame todas as novidades, elas saben tamén que non sempre podo atendelas realmente como merecerían, aínda que, casualmente, e non estaba pensando nesta presentación, cando si recensionei e lín con moito gusto, ademais, os libros que saíron nesta colección, logo falarei un pouco dela. Tamén o tempo, quería comentarvos que Andrea no seu momento solicitoume un formato un pouco distinto do que eu habitualmente adopto, que era o de establecer unha especie de diálogo con preguntas e respostas ás autoras e á ilustradora que acabo de coñecer e que efectivamente eu, como son bastante guiadiño nestas cousas, pois fixenlle caso, aínda que para comezar eu quería vos comentar algunhas cuestións moi breves sobre a colección, sobre as Mulleres Bravas da nosa historia. É un proxecto que desde o... Bueno, primeiramente quixera salientar un feito que eu creo que é moi relevante, que como a través deste sistema do crowdfunding, porque basicamente é como aparecen estes libros, con ese apoio económico de persoas que queren adherirse á causa do libro e do libro galego e ademais especificamente do libro galego feito por mulleres, sobre mulleres e para un lectorado novo, que son unha serie de elementos que compre ter en consideración pola súa singularidade. Dicía que a colección para min ocupou e ocupará, estou certo, un lugar salientable dentro do que é a divulgación do papel realizado por mulleres galegas ao longo da nosa historia, foran estas do ámbito de expresión e de traballo polo que estean singularizadas. Eu creo que é moi interesante o feito de divulgar estas actividades porque non sei se queredes coller. Creo que este. Non sei, este tamén está aquí. Ben, logo da pausa, pois comentarvos que dicía que é moi interesante o feito de divulgar os perfis destas mulleres na historia, sobre todo tamén pensando nun lectorado novo. E eu creo que as características do libro en sí permiten que o obxectivo fundamental da divulgación chegue ás persoas nas que, en principio, as autoras pensan na súa elaboración, fundamentalmente a través dun discurso sinxelo
sin caer evidentemente en simplicidades, pero un discurso fluido que chega doadamente a un lectorado novo e tamén, por outro lado, a un lectorado adulto, como foi no meu caso, que os leu sempre con moito interese. Esta dinámica achega aos libros pois, unha singularidade que creo que é necesaria, que é precisa, que ademais eu creo que vai gañando en solidez, volume a volume, e tal vez sexan as causas do meu interese e atención que eu sempre lle dispensei a cada un destes volumes e que hoxe felizmente pois, tamén aquí quero reiterar. Non quería esquecer tampouco o tratamento estético que ten da man de Eva Agra, que evidentemente pois lle outorga a colección unha continuidade, pero tamén unha singularidade a cada un dos libros do que se cadra, pois ela mesma falará despois. Hai outra cuestión tamén interesante, por lo menos nos 4 libros nos que apareceron a toda agora no mercado, fora destes dous que aquí nos ocupan e dos que logo falarei, que agás no caso de Elvira, a presenza porque Elvira realiza un traballo, bueno, en virtude pois, dunha terceira persoa de carácter narrativo, é un tratamento un tanto distinto, tamén interesante, lóxicamente, suxestivo, pero os outros 3 deixanse levar, e esta sería unha cuestión tamén para comentarse cada hora despois, porque me chamou a atención pola presenza pois dun fío que no caso pois de Rosalía que fixo María Lado un vagalume, non? No caso de Xulia Minguillón e a cadela Tila, Elvira Ribeiro non, como vos comentei, María Lado, no caso de Rosalía, a través desa nena que se chamaba Navia, non? María Victoria Moreno, Eli Ríos, efectivamente. Entón, bueno, eu creo que son elementos tamén que vehiculizan o interese por parte do posible lector ou lectora desta colección, que eu, bueno, non teño moito máis que dicir, simplemente saudala, incidir tamén nun feito que me parece interesante, que é o seu carácter pioneiro, na medida en que, por exemplo, agora en Xerais, pois Anaís Rodríguez acaba de sacar un libro titulado así, Pioneiras, que, bueno, de alguna maneira tamén é parello no espírito a estes 4 libros que xa apareceron na colección, e que, bueno, eu creo que sumando, pois sempre é interesante sumar neste aspecto da divulgación dos perfis das mulleres na historia. Entón, darlle os meus parabéns, desde logo, a Urco, ás autoras, a ilustradora, e, como comentei antes, teño aquí unhas preguntas para as autoras e a ilustradora, que, bueno, nas que logo vos podo formular, e en tal caso paso a palabra agora a vos, se queredes dicir algo antes deste diálogo. E máis nada, por a miña parte. Elvira, se cara. Vale. Boa noite. Ben, cando me encargou Andrea o traballo de facer o libro de Maruja Mallo, a verdade é que levei unha alegría porque admiro moito o traballo dela, e o ser un traballo por encargo, non? Que, vale, no meu caso non é algo que fixera moitas veces, intentei ser o máis guiadiña posible, adaptarme ao que me pedían, non? As características da colección, aquilo que desde Urco querían facer. Foi un pouco, a verdade é que tivemos algúns tomas de daca, foi un pouco difícil, tiven que refacer o texto. Tamén é certo que Andrea me comentara o de facer un personaxe, pensaba en facer un personaxe que vehiculase a historia, pero aquilo non concretamos nada, entón eu fixeno en terceira persoa finalmente. Foi un traballo moi satisfactorio, leva bastante máis traballo do que pode parecer sendo un libro tan breve, non? Sobre todo o que máis me gustou era, aínda que eu coñecía parte da obra e da biografía de Maruja Mallo, foi mergullarme dentro da súa vida, da súa obra, a través de documentais o de Antón Reixa, que o tedes en YouTube, mitad ángel, mitad marisco, moi interesante. O documental tamén que tamén se pode ver La sin sombrero.
ou na obra, bueno, naquela colección tan bonita que saíra da nosa terra, a obra de Carmen Vidal que dedicara a Maruja Mallo, ou na biografía que fixeron Emilio Insua e Carlos Nuevo, que foi premiada, foron premiados polo seu traballo. Eles fixeron unha biografía de 200 páxinas e nunha entrevista deixaron ver que se quedaran curtos e pensaban facer unha segunda parte. Imaginade o que resumir nestas poucas follas pois toda unha vida que abarca case o século XX inteiro, unha vida moi intensa, resumiro nestas poucas páxinas. Creo que o que máis traballo me custou foi eliminar a información, escoller a información realmente importante, porque non podía contar todo, entón iso, querer ser exhaustiva era imposible, e ter que eliminar cousas custábame moito. Hai que adaptarse a tantos caracteres e todo, que vou quitar? Isto non pode ser, isto é moi importante. A verdade é que é unha vida chea de acontecementos, hai anécdotas tamén moi interesantes, o ser para un público fundamentalmente novo. Pensei que hai certas anécdotas da súa vida moi interesantes que lle daban tamén vida a contar esa biografía, non, esa historia. Unha cousa que dixen no Culturgal este ano é que, no ano 76 Maruja estaba viva, morreu no 95, creo lembrar, se eu tivese escrito unha dúcia de galegos, seguramente a tería incluído a ela e a outras. De feito, que se reeditase este ano, 40 anos despois, seguramente incluiría a Maruja e outras moitas que non están, non hai ningunha muller nese libro. Creo que era unha das figuras máis importantes da cultura galega e non ben coñecida. E outra cousa que dixen tamén no Culturgal é que no ámbito cultural que nos adoitamos mover, ensino, cultura, literatura, Maruja Mallo é unha persoa coñecida, pero se imos un pouquiño fora, se poñemos o pé fora, é moi descoñecida. Regalei o libro aos meus compañeros, a un par de compañeros de traballo. Un deles, profesor, supónse que ten unha cultura media, ten dúas nenas, entón pareceume boa idea regalarlle o libro, e preguntoume quen era Maruja Mallo, non tiña nin idea, non lle soaba de nada, entón creo que o labor divulgativo que fai esta colección é moi importante, porque aínda que, como dicía, no círculo máis pequeno da cultura, da literatura, si coñecemos moitas destas mulleres, se saímos un pouquiño fora, a verdade é que son totalmente descoñecidas, ese labor é fundamental, creo. E por agora xa paso a palabra. No, primeiro ti, logo se fala de todo xunto. Bueno, boas tardes e grazas por estardes aquí con nos nesta mesa tan nutrida, na que estou tan ben acompañada. É interesante agora cando estaba escoitando a Elvira, creo que esta colección tamén é interesante polo proceso de cada libro, porque cada libro ten unha vida moi distinta, aínda que ao final acaban pois, nun formato semellante, non? E pasan pola ollada de Eva. Claro, no meu caso o proceso foi un pouco distinto, porque fun eu quen escolleu a Xulia Minguillón. Fixeno dunha forma moi consciente para rebelarme contra a idea das mulleres santas. E vou explicar un pouquiño de que falo. Parece que as mulleres para entrar na historia pois xa o teñen moi difícil, como acabamos de comprobar, non? Incluso cando non levan moitos anos ni sequera mortas, é dicir, temos acceso pois, a materiais, como comentaba Elvira, pois, no caso de Maruja Mallo, de vídeos, non? De entrevistas, e a parte da súa obra, pois xa teñen unhas dificultades que se estades aquí é porque sodes conscientes de que existen, non? E por iso se fai esta colección, imagino, por parte de Urco. Pero que a maiores diso, parece que ademais teñen que ser santas, non? O sea, teñen que ter un perfil que encaixe a perfección co que se agarda delas, non poden ter ningunha fisura, teñen que ser sempre encaixar en certos ou modelos de modernidade que agora nos resultan atractivos, ou en certas correntes políticas, ou por unha parte ou por outra, non?
E claro, Xulia Minguillón é un personaxe incómodo, non? E contrasta moito o tratamento que recibe a súa figura e a súa obra tanto con artistas como Maruja Mallo, non? Que foron recuperadas posteriormente, como con homes contemporáneos dela, que pasaron a historia sen ningún tipo de problema. E no seu caso chamoume moita atención cando, falei públicamente de que ia escribir sobre Xulia Minguillón. As primeiras reaccións que recibín era que era unha fascista, porque o seu home era adicto ao réxime, co cual parece que as mulleres non somos entes independentes das nosas parellas, acabamos de verlo agora recentemente con distintos casos. Isto xa me irritou bastante, e a segunda cosa que me irritou pois foi tamén o que dicía, non? O sea, para poder valorar a obra dunha pintora, para poder valorar o seu perfil mesmo humano, pois parece que ten que encaixar exactamente nunhas liñas moi nidias de santidade. E, a min isto molestame bastante. Tamén escollín a Xulia Minguillón porque, a diferencia de Maruja Mallo, é unha muller que foi, supostamente, porque isto é o que nos contan así de xeito oficial, coñecida na súa época, foi recoñecida antes da Guerra Civil, pero despois estivo bastantes anos nunha certa escuridade, e xa non digamos despois, non? A partir do período da democracia. Eu coñezo, porque son de Lugo, para min esta era tamén unha cuestión vital, non? Que as distribucións xeográficas tamén son liñas de poder, e eu son bastante consciente diso, e coñezo porque vivín ao lado da rúa Xulia Minguillón toda a miña vida, entón sabía quen era Xulia Minguillón, pero creo que ninguén, ata época moi recente, tiña nin idea de quen era Xulia Minguillón. Entón considero que o seu traballo é suficientemente relevante dentro da historia da pintura en Galicia como para que teña un espazo e que a coñezamos, non? E que saibamos quen é. A parte diso, é unha muller da que hai moi pouca información, e a hora de escribir o libro iso foi bastante complicado. De feito, como dicía, a diferencia do caso de Maruja, hai un silencio bastante absoluto sobre ela. Tiven que ir, tamén tendo en conta que, claro, para crear un libro deste tipo, cando escribimos para nenas e nenos, a persoa é importante, non podemos facer un catálogo de obras, que basicamente case o único que existe sobre Xulia Minguillón. Tiven a sorte de estar aquí e poder ir á Biblioteca Penzol e empezar a mergullarme en documentos que hai ali moi, así, escuros, de presentacións de catálogos, obituarios dela, cousas que falaban de cousas máis persoais que os textos que existen sobre ela, que xa digo que son moi poucos, non? Entón, foi tirando un pouco de todos estes elementos como apareceu finalmente a Xulia que eu lín e que eu interpretei para as nenas e nenos, e que espero que axude a transportar ese perfil humano dunha muller que tampouco creo que tivese unha vida especialmente fácil por distintas razóns, coas súas complexidades, lóxicamente, que creo que merece, como dicía antes, ter un lugar na nosa memoria e na historia da nosa pintura, igual que o teñen outras persoas, maioritariamente homes, que teñen un recoñecemento sin entrar a valorar outras cuestións que o mellor era máis relevante valorar. Entón, nada, xa non digo máis. Mi turno. Nada, o primeiro, desculpade que cheguei xusto no momento aí aterrizando, que nin puiden saludar propiamente, nin nada. E gracias por convidar e os agradecementos de sempre, que tamén me sumo. E nada, falar de Maruja e de Xulia. Pois a Maruja xa a coñecía un pouquiño, porque lóxicamente como son ilustradora, pois coñecía un pouco a Maruja, pero a Xulia Minguillón non a coñecía, o sea, me avergüenzo, pero non a coñecía. E de Maruja sí que a coñecía porque a miña compañeira Clara, de traballo, de cooperativa, había dado un curso sobre mulleres artistas na Lila de Liliz, a librería feminista de Santiago. E entón, pois, mergulleme un pouco na súa obra, pero tampouco coñecía demasiado a súa vida, cousa que me facilitou moito o texto de Elvira a través das anécdotas e demais, pois realmente conseguir plasmar esas imaxes de forma máis dinámica, sin ter que investigar tampouco demasiado, sabes? Me facilitou un montón o teu texto. E de Xulia, pois realmente non tiña nin idea. Eu, menos mal que estabas ti, porque
non sabería nin por onde empezar. Tamén me axudou un montón o texto, pero houve como unha coincidencia cósmica que houve unha exposición aquí en Vigo na que estaban os cadros de Xulia Minguillón e a la que me fun e flipei porque son enormes e xusto son tan escuros e tan... É como que te sentes pequena diante deles e me encantaron e me inspiraron un montón e de feito un deles que se fala no texto, a Escola de Doloriñas tamén o puxen na ilustración e son como uns libros moi vivos, teñen unhas cores moi vivas porque os primeiros que fixen tiñen unhas cores menos vivas. Dime conta de que as nenas e nenos necesitan como máis estímulos visuais. E tamén intentei plasmar pois moitas emocións. Aquí vemos a Xulia pois preocupada, que se ledes o libro saberedes por qué. Tamén me axudou un montón no caso de Xulia que estivera Tila acompañándome, porque e os nenos e nenas tamén o agradecerán. Era como unha guía a través da ilustración. E nada, non sei que máis contar. Agora Ramón Nicolás. A ver. Bueno, hai algunhas cousas que tanto, bueno, Elvira, Eva, máis María xa comentaron, pero en fin, eu vou repetilas por si queredes matizar algunha cuestión. A primeira vai para as dúas autoras e a pregunta miña era as dificultades que atopastes para trasladar a unha linguaxe accesible para nenas e para nenos as especificidades dunhas biografías tan diferentes tamén, porque así o son, a de Maruja Mallo e a de Xulia Minguillón, pois cara a ese formato, non? Dirixido a un lectorado novo, e tamén se cadras a cuestión de carácter didáctico que está ao final de cada un dos libros, pois si, en fin, si vos deu moito traballo, si foi algo que veu un pouco dado despois do proceso de investigación que fixestes, un pouco por aí. Bueno, no meu caso, a dificultade, como dicía antes, máxima foi o de resumir en tan poucos caracteres toda esa vida, esa obra. E despois sí que houve dificultade tamén en trasladar a unha linguaxe accesible para nenos. De feito, houve unha primeira versión do texto que en Urco me pediron se podía revisalo para adaptalo máis a nenos. Eu tamén me decatei, claro, caes no perigo de facer un ensaio, non? Un ensaio resumido da vida da autora en cuestión. Entón, tes que pensar tamén nos lectores. Entón, houbo que refacer un pouco, simplificar algunhas cousas, algunha linguaxe. Hai expresións que dicimos espontaneamente e despois os nenos non entenden. Bueno, no libro tamén hai uns recadriños que son como explicacións de certos, bueno, que é o surrealismo, que é a guerra civil, que é a república, porque ese tipo de conceptos hai que, bueno, explicaros un pouco, porque senón podense ver un pouco desbordados por esa linguaxe. Esa foi a maior dificultade, adaptalo para nenos. Aí sí que se cambiei varias cousas e sobre todo pois resumir toda esa enorme vida chea de que hai moita información, non? Se ven, como dicía María, no caso de Xulia Minguillón non hai, de Maruja Mallo, aparte da biografía de Carme Vidal, da de Emilio Insua e Carlos Nuevo, tamén me acheguei a de Shirley Manguini, un hispanista. Hai máis, hai moita información, moitas biografías, os documentais. Entón era resumir todo iso en moi pouco espazo. Bueno, no meu caso xa comentei que foi un pouco o contrario, pero ainda máis o que pregunta sobre adaptar, non, os materiais. Eu teño que admitir que me gusta moito escribir para nenas e nenos, non? Creo que é un desafío interesante sempre que as nenas e nenos poden entender calquera cousa sempre cando teñamos a capacidade de atopar a linguaxe para contalo, non? Nese sentido, como dicía Elvira, pois hai certas cuestións que, claro, son complicadas, xa dende conceptos da propia pintura, por exemplo, ata como ela comentaba, pois a cuestión da guerra civil, non? Pero creo que nese sentido a colección ten a intelixencia de darnos uns espazos que son a narración e outros que son a explicación.
Entón aí sí que podíamos xogar dunha forma un pouco cunha linguaxe simple, non? Pois explicar conceptos que se os tuvésemos que integrar na propia narración pois sería unha pesadez, non? Entón creo que nese sentido pois está equilibrado o deseño da propia colección, porque nos dá pois eses recadriños para contar cousas a maiores do que estás contando, non? E creo que o máis importante, tamén comentaba Elvira, a faceta humana, non? E poder falar da propia persoa, que no meu caso era un pouco complicado, xa digo, porque claro que case non hai información sobre ela, non? Pero bueno, que imagino que como a todas as persoas, tamén as de maioridade, o que nos atrae das historias pois son esas, o humano, non? E o emocional, máis que nos dean unha lista de obras ou de datos, non? Que eso xa o temos ao final aquí nesas biografías. E bueno, a parte dos exercicios estes e xogos, pois xa me responsabilidade de Urco, pode falar Andrea se quere de como se fixeron. Bueno, no caso dos de Elvira son cousa dela, e no caso de Xulia Minguillón fixo Seba, porque, bueno, nós realmente non tiñamos moita idea de como facer actividades plásticas, entón foi cousa de Eva e Clara Cordeiro, que é unha das asesoras que temos, que é historiadora da arte, entón ela, pois, aí, nese caso, foron elas. Pero, bueno, quería decir que eu coñecía o cadro de Doloriñas, a escola de Doloriñas, e era o único que conocía de Xulia Minguillón tamén. Eu, Xulia Minguillón, non fun a Lugo, fun de excursión a ver as obras que había no Museo Provincial, porque realmente non coñecía o cadro da Escola de Doloriñas, porque é o máis coñecido, e que creo que, bueno, pues, o mellor se non sabes de quen é, se ves o cadro, daste conta, pero eu tamén estive facendo así unha labor de, bueno, para informarme, non, sobre, e atopei moi poucas cousas. Non sei se ti chegaches a ler as cartas que hai no Consello da Cultura. As cartas están digitalizadas? Sí, as que están no álbum de mulleres. Que son demoledoras, que a poñen fatal. Sí. Hai dous pintores moi grandes galegos que queren que Xulia Minguillón participe nunha exposición, creo que era na Argentina, e medio dicían que a levaban por facer bulto, non? Pero que menospreciaban moitísimo o seu traballo. Eu, a verdade, que quedei un pouco, bueno, un pouco, non, bastante sorprendida. E a verdade é que sí que é certo que no caso de Maruja Mallo, pois sí que hai moitas máis biografías, e hai un libro recente que é Las sin sombrero, e son como pequenas biografías destas mulleres, non? Pois de Luisa Carnés, de Maruja Mallo, e aí estive, bueno, investigando un pouco tamén, e sobre todo a figura máis humana, e o seu Antonio, que é o seu sobriño, veu o libro antes de publicar, e eles tiveron que teña que estar de acordo todo o que ali se poñía, e, bueno, a verdade é que nos dixeron que sí, que estaba todo moi ben, o texto moi ben, e as ilustracións moi ben. Bueno, creo que nos mandaran cambiar unha cousa, pero era, bueno, un fallo, un erro que tiñamos nós e non chegáramos a ver. Pero sí que é certo que eu a Maruja Mallo sí que a coñecía, pero, bueno, porque eu teño inquietudes, así gustame a pintura, pero eu estudei Historia da Arte no instituto, e non estudei a Maruja Mallo, pero sí que estudei a Dalí, por exemplo. Entón, claro, como pode ser que unha muller tan grande, non, que non chegue a nós? O que decía Elvira, que ten, bueno, amigos profesores que non coñecen a Maruja Mallo, no Culturgal había xente por ali que despois, cando acabamos de presentarla, me dixeron, pois mira, é a verdade que Rosalía de Castro sí, pero Maruja Mallo non. Entón, bueno, pois que quedaron contentos porque, bueno, polo menos así, e, bueno, Xulia Minguillón, falamos así moi breve dela, e supoño que todavía incluso menos, porque é certo que, bueno, tratando de atopar libros, solamente encontrei un catálogo que creo que o fixera o seu marido ou algo así. Hai unha tese, non, de Victoria, creo que se chama Victoria Carballo Calero, sí. Pero bueno, digamos que é o único libro de referencia case que hai sobre ela. Sí. Teña unha preguntiña para Eva sobre o enfoque do teu traballo, non? É dicir, cales son, cando empezaches a traballar, eu tamén advertín un pouco eses estímulos visuais máis claros para os nenos nestes dous últimos que nos primeiros. Pero, en fin, hai unha evolución logo no teu traballo, pero inicialmente, cando che propuxeron, se cadra o traballo, bueno, cales foron os teus elementos un pouco de inspiración, ou como empezaches a definir o que hoxe en día se entendemos como os libros que teñen un aire de familia, non? Que é algo moi interesante, porque veñen todos da túa man. E tamén que elemento singularizas, e que singularizas algún
nos distintos libros? En xeral, o máis común que teñen en todos, porque xa se ve que hai unha evolución, é que intento facer persoaxes basadas nas persoas reais, con expresións moi claras, sobre todo para que os nenos e nenas poidan como empatizar con elas, non só coñecer as súas obras que tamén que saen ao final dos libros, sino que empaticen dunha forma máis emocional. E por iso lles fago os ollos grandes, poses máis dinámicas, porque non teñen por que aparecer estáticas. Intentamos que o resto de personaxes teñan diferentes corpos, peles, que haxa diversidade. Un pouco, eso sí que o tiña moi presente en todos os libros. E logo en cada un, pois depende, porque en Rosalía todo o mundo coñece a Rosalía, entón, como rachar con esa Rosalía? Que tamén, na escrita tamén pasa. Pois intentando humanizala, porque todo o mundo ten en mente ese icono. En María Victoria Moreno, pois a verdade é que non a coñecía, e para min foi unha sorte que Andrea e David conseguiran fotos dela e falaran coa familia, porque así era como coñecela a través de alguén que non podes coñecer xa, e que me dá pena non coñecer porque se ve que era moita muller. Moi brava, sí. Era brava. E con Maruja Mayo, pois coñecí a súa obra e intentei pois un pouco coñecer máis a Maruja, e me hubiera tamén gustado coñecela porque se ve que tamén era moi brava e moi viva, e iso quixeno reflexar tamén nas cores, porque era unha persona moi vivaz, entón tiña que ser unhas cores moi fortes. Tamén é verdade que nesta obra intentei plasmar todas as fases artísticas polas que pasou, desde as máis coloridas hasta as finais que son máis cósmicas, pasou por algunhas que son máis escuras, e intentei tamén, gracias ao texto de Elvira, reflexar eso. E en Xulia Minguillón, bueno, é todo cor. Non sei por qué, porque, claro, eu vin aqueles cadros que son oscurillos, que a mí me encantan, pero supoño que foi polo tema de que os nenos e nenas empatizasen mellor, e bueno, xa co perrete me encanta. Es que, claro, nada, pues é así, intentei facer personaxes que mostraran emocións. Moi ben. Unha pregunta para María e para Elvira. Despois do traballo de mergullarvos procurando información sobre as dúas artistas, que concretamente o que tal vez vos descoñecíades, que máis vos impactou de Maruja e de Xulia Minguillón? Unha cousa, un par de cousas. A min chamoume bastante atención, tendo en conta que é unha muller moi distante a min, non, en tantas cousas. Hai como unha certa resistencia no seu silencio. A resistencia a ese tipo de cousas que acaba de comentar Andrea, non? A toda a discriminación a que tivo que facer fronte nun contexto moi represor, non? No que moitas veces tamén se xogaba con ela como moeda de cambio, non? Porque claro, era unha muller que, bueno, pues foi a primeira medalla das artes, o sea, tiña como unha bagaxe da que despois ninguén quería realmente tomar en serio, non? O tema de ter que resistir pintando eses cadros de señoras ben, non? Para poder pintar, que era o que ela quería, pois transmitíame moita esa sensación de resistir, non? O sea, a pesar de todas as dificultades que rodeaban o que ela quería facer, non? E, por exemplo, non poder sair do Estado español durante varias décadas, co cal non podía tampouco estar en contacto con outras mulleres que pintasen ou con outras pintoras e pintores ou con vanguardas, é dicir, non tiña, ela quería seguir aprendendo, non podía, non lle daban espazo para iso. Creo que foi o que máis me chamou a atención dela, non? Que por debaixo desa imaxe un pouco de señora, que eu creo que foi o que quedou, non? En Lugo, de feito, cando falas de Xulia Minguillón é como, ui, esa señora, non? E non, hai moitísimas cousas por debaixo e creo que se ven na súa obra, non? Toda esa resistencia que ela ten, esa ollada que ten,
e o traballo que botaba para pintar, non? Bueno, cando lees como pintaba os cadros, eses cadros enormes, e como buscaba modelos para facer de Xesucristo e de non sei que máis, pois iso require unha vontade bastante forte. Non esta imaxe de señora que nos queren presentar, non? E iso foi para min o que máis me interesou dela. No meu caso, creo que a absoluta liberdade coa que pasou pola vida nun momento tamén no que era moi difícil para as mulleres destacar esa liberdade e tenacidade, sobre todo, quixo destacar nun mundo artístico totalmente dominado polos homes. A súa tenacidade levouna realmente a destacar entre eles, que se ven hoxe en día, podemos dicir que non é suficientemente coñecida, si na súa época, nos anos 30, na época da residencia de estudiantes en Madrid, da Academia de Belas Artes, era unha muller realmente que chamaba, bueno, que se soubo facer de destacar naquel mundo tan dominado polos homes, non? Ela levou a súa liberdade ata o extremo, non? Ata as últimas consecuencias, non casou, non tivo fillos, e ben a súa obra, nunca falaba da súa vida privada, aínda que se coñecen detalles, non? Era, sobre todo, quería que a súa obra tiña esa lexítima vontade de que ser recoñecida pola súa obra. A mesma vontade que pode ter calquera artista que tiña Rosalía de Castro e que non conseguiu e que denuncia nas literatas e que por iso deixa de escribir en galego. Esa vontade Maruja Mallo levou adiante ata os últimos tempos en que pintou, nos anos 70, 80. E outra pregunta tamén vinculada co nome da colección, que destacarades un elemento desa bravura, porque son as dúas mulleres bravas. Supoño que María insistiría no da resistencia e a ti tamén no asunto da tenacidade, non? E da liberdade. Entón, daquela pasoulle unha pregunta aquí tamén á editora, que é a orixe da colección, é dicir, cando ideastes esta colección, se vistes unha necesidade no mercado, como foi un pouco? Bueno, a colección xurdiu no meu período de prácticas en Urco. Empezou aí, foi o proxecto que me dixeron que tiña que levar a cabo, dixeronme que tiña que sacar unha colección infantil. E logo de ter unha reunión con Patricia Porto da Librería de Mulleres de la Delid, pois vimos que había, bueno, para nós había un oco no panorama literario galego actual e pensábamos que había unha demanda dunha clase de colección deste tipo que puxese en valor as nosas mulleres, porque é moi importante crear referentes para as nenas e que os nenos tamén nos vexan a nós como referentes, que somos. Nos non queremos que as crianzas vexan a estas mulleres como algo excepcional. Foron pioneiras, pero hoxe en día hai outras mulleres que están facendo o mesmo traballo que Xula Miguillón ou Maruja Mallo. Pois temos aquí a Eva, por exemplo, e no libro de Elvira, no, pois temos unha actividade que se chama Herdeiras, se atopo, e Dico pregunta: sabes algunha outra pintora galega da época de Maruja Mallo? Por que crees que se coñecen máis pintores que pintoras? Bueno, aquí procura información sobre Concha Vázquez, María Corredoira e Xulia Miguillón. Nós o que queríamos é que as nenas e os nenos vexan que, na que Maruja Mallo e Xulia Miguillón pois foron pioneiras, non? Pois foron mulleres pois con bravura que, bueno, puderon dedicar a súa vida o que quixeron, que elas vexan que tamén poden ser o que queiran ser. Entón, bueno, nos a colección xurdiu así logo dunha reunión con Patricia e foi cando nos puxemos a traballar. E vamos a empezar con outra muller brava, que será a sexta, porque despois de falar con Patricia, bueno, ela dixonos: empezaredes por Rosalía, non? E nos dixemos: non. Pero, bueno, fixenos ver que era necesario, porque non había así nada para crianzas, e nos primeiros números fomos nós que nos puxemos en contacto coas autoras. Foi algo que pensamos moito, e dixemos: pois, queremos que unha Rosalía de Castro por
por María do pode funcionar. No caso de Eli Ríos tamén, fomos a preguntarlle se quería facer María Victoria Moreno, con Elvira ocorreu o mesmo, e con algúns que xa están en camiño, pois tamén. Pero sí que é certo que somos moi afortunados en Urco, porque a raíz dos primeiros volumes, moitas autoras, bueno, en Galicia temos moitas e moi boas, entón iso é de agradecer, puxeronse contacto con nós para participar, e si que claro, temos unha lista interminable, todo o mundo nos di cantos volumes vai a ter a colección, pois non o sabemos, non sei, temos moitas, non? Temos unha lista cada vez máis grande, que é algo que tamén nos fai pensar, non? Que ben que haxa tanto interese, pero por outro lado que mágoa, non, que teñamos que estar todavía rescatándoas, porque se hai tantas das que falar é porque todavía hai que moito que rescatar, non? Entón, bueno, o proxecto xurdiu así e, bueno, Urco é unha editora moi pequena, sempre o digo, somos 2 persoas, moi pequena. Entón, bueno, pues, fixemos un crowdfunding porque para nós era unha inversión moi grande sacar 2 libros a cor con tanta tirada, porque no de Rosalía de Castro sacamos 1600 e no de María Victoria Moreno 1000, todo así de golpe. Entón, era vamos para arriba, afundimos directamente, non? Entón, pois fixemos un crowdfunding, tamén eso foi moita publicidade para nós, algo que nos axudou, e xo primeiro día, pois non sei canto era, creo que eran 4000 euros, e prácticamente en 4 días conseguimos os cartos, non? Bueno, a verdade é que estamos moi contentos porque a xente pues, enviounos moitos mails. Maribel, recordo que puxo un comentario en Facebook dicindo xa era hora que algunha editora galega sacase diante un proxecto como este. Maribel, moitas gracias. E, bueno, para nós a verdade é que foi algo así que nos colleu así un pouco de sorpresa, porque sí que tivo moita repercusión e, bueno, chamaronnos de algúns medios e, bueno, era algo que non acontecía con moita frecuencia en Urco e, entón, bueno, pues estamos moi contentos. Como dicía Elvira, os libros vens aquí moi bonitiños e son pequenos, pero dá moito traballo, porque, bueno, somos moitas persoas as que facemos posible o libro, pues, tanto Eva como as autoras, andou polo medio, temos a Patricia, a Clara e a Mariando con Xeo da Cultura, que fan as revisións de cuestións de xénero. Somos moitas persoas, entón hai que chegar a moitos acordos e é un pouco complicado, pero, bueno, creo que merece a pena. E, bueno, xa estamos traballando, bueno, está Eva aí cas ilustracións de Pepa Loba e xa estamos con... que, bueno, ahora creo que xa non va a poder decir, porque, o sea, despois de Pepa Loba vira Begoña Camaño, que era que aquí vamos a abrir a colección, pero, bueno, retrasámoslo así un pouco e, bueno, a verdade é que estamos moi contentos, moi contentos. Que ben o de Begoña. E, bueno, e de Pepa Loba tamén. O de Begoña, magnífico. Bueno, a miña última intervención vai un pouco fío do que comentou María. Preparando un pouco estas preguntas, deuseme por entrar na Wikipedia e buscar Xulia Minguillón. Non vos minto, son 7 liñas e 3 delas fala da relación con Francisco Leal Insua. Entón, daquela, efectivamente, no caso de Maruja Mallo xa é un pouco distinto, porque hai máis bibliografía, en fin, non hai unha hiperdependencia, non, da cuestión masculina. É simplemente unha reflexión ao fío do que comentastes. Por último, un pouco para vos as dúas, pola miña parte, pois tal e como fixen eu ao comezo, a valoración que facedes xa non só como autoras, sino como lectoras pois desta iniciativa, na que estades involucradas, lóxicamente. Sei que ides falar positivamente, pero estaba un pouco obrigado a facérbola. Ben, eu creo que era moi necesaria unha colección deste tipo. Creo que se insire nun ambiente deste tipo de coleccións ou libros semellantes. Antes falabades do de Xerais, non? Que acaba de saír. Está outra colección en galego con uns libros máis humildes, quizáis, máis pequeniños, que agora non lembro a editorial, tamén ten de Maruja Mallo. De la edición. Sí. Están en castelán, temos tamén exemplos o de Mujeres 1, 2 e 3 e outras en cómic tamén moi interesantes. Un pouco hai un ambiente, tamén creo que ese ambiente ven dunha demanda da sociedade de que as nenas necesitan referentes, as mulleres queren tamén rescatar eses referentes que non tiveron.
Pensando un pouco nesta presentación, no que podía dicir estes días, lembrei que hai uns meses fun a un recital poético dun coñecido e moi bo poeta galego. El facía un percorrido por aqueles autores que o marcaran, non? Ao longo da súa traxectoria. Aqueles que estudou de neno no instituto, que foron un pouco o caldo de cultivo para que el escribise. Eran todos homes. Eran todos homes porque todos estudamos na escola, no instituto. A xeración do 27 eran todos señores. Os referentes sempre son masculinos. Entón, agora, por fin, creo que estamos nese sentido nun momento doce para facer visibles estas mulleres, e hai moitas coleccións e creo que son todas benvidas, esta especialmente, porque estamos nós. Bueno, eu creo que é fundamental que teñamos estes espazos, non, para crear referentes, como dicía antes Andrea, para as nenas e os nenos que entendan que as mulleres fixemos cousas, que as nenas é importante, como ela dicía, que teñan a quen mirar, pero creo que os nenos tamén teñen que aprender a quen mirar, non? E que as mulleres non somos eses elementos adicionais que se meten nos libros de historia nunha sección, nun apéndice, senón que temos que estar na centralidade do discurso, porque iso é fundamental para acabar con cuestións como a violencia de xénero, non? Onde os homes non son capaces de aceptar papéis secundarios na vida, non? E isto sempre o falo cando vou aos centros de ensino, porque é moi interesante ver que fan os nenos mesmo de 8 e 10 anos cando non se ven eles no centro do relato, non? As miñas novelas infantís están todas protagonizadas por nenas, e iso ás veces mesmo é algo que chama a atención e que xa nos debería dar que pensar sobre este tema, non? Pero creo que tamén é importante para min, xa a nivel máis persoal, para falar da participación na colección, hai unha cuestión que ten que ver co traballo colaborativo, non? Que, como comentaba Andrea, pois para mí non foi ningún esforzo, nin moito menos, o contrario. Creo que sempre nos espazos de convivencia onde podemos realmente tamén pois aprender non, e crecer un pouco tamén a hora de traballar. A escrita é un labor bastante solitario, entón eu personalmente agradezo cando hai espazos un pouco máis amplos, non, onde traballamos pois con asesoras, coa editora, coa ilustradora, non, para que chegue o libro ao final a quen ten que chegar, non? E tamén, o fío disto, creo que é moi importante o enfoque, porque, como ben dicía Elvira, estamos no momento, podemos pensar que doce, pero para min ás veces as cousas son agridoces, non? Porque cando algo se pon de moda, sen que haxa unha certa profundidade, pois ao final acabamos vendo produtos que están máis nunha superficie que nun fondo, non? No caso desta revisión das mulleres na historia, que é certo que agora está pois moi, bueno, pois ten un momento de vida importante, a min hai certas cousas relativas ao enfoque que me preocupan ás veces, non? Porque, pois iso, como dicía Ramón Nicolás, pois falar das mulleres a través de con que homes estiveron ou deixaron de estar, ou que referentes masculinos teñen, por exemplo, non? O sea, si estamos falando dunha muller, pero ao final caendo na mesma visión patriarcal de sempre, non? Ou que historias se escollen, que historias se deixan de contar, pero sobre todo esta cuestión do enfoque, non? Porque ás veces podemos facer máis dano que beneficio cando estamos presentando as mulleres dentro dun enfoque totalmente machista, por exemplo, non? E creo que é moi importante no caso desta colección todo o cuidado, o traballo que se dá dentro do punto de vista do xénero, a que o que aquí apareza non reforce a violencia a que estas mulleres foron xa sometidas a través do silencio, non, que cae sobre elas. Entón, bueno, creo que para min é unha cuestión tamén que hai que valorar moi positivamente fronte, bueno, pois a outras iniciativas que ás veces aparecen por aí, non, así como cousa de moda. Nós non estamos aquí por unha moda, estamos aquí por unha cuestión de xustiza, se o queremos expresar nestes termos, porque son todas as mulleres que aparecen na colección merecen ter o seu espazo, non, e que as coñezamos. Moi ben. Por a miña parte, na parte xornalística, eu xa cumprín. Non sei se alguén dos que está aquí, dos que nos acompañades, queredes intervir, facerlle algunha pregunta
autora, a ilustradora, a editora. Eu tiña unha pregunta para a editora, e que, bueno, a mí gustame moito esta colección, porque é unha colección imprescindible para mí, pero el tema de chegar a nenos e nenas, se pode chegar tamén a nenos e nenas que teñan algún tema de educación especial, para a educación especial. Tendes pensado facelo? A ver, nos os libros, por exemplo, na 11 de Vigo xa os adaptaron para que os poidan ler. É algo que a nos escapa un pouco, pero bueno, sempre que nos piden axuda nos facemos e colaboramos. Pero sí que é certo que, bueno, algo que se nos escapa un poquinho, pero sí que, bueno, hai un cole en Vigo que fomos o ano pasado, antes do remate do curso, foi Eli Ríos a falar de María Victoria Moreno, e, bueno, ali hai unha nena cega, non? E ela, pois, xa lera os libros porque, pois, que nos mandámonos ao cole e a profesora enviounos a 11 para que ellos adaptaran e para que ela tamén pudese, bueno, fano con todos, non? Pero para que ela tamén pudese disfrutar destas mulleres, porque senón sí que é certo que, bueno, estas barreiras están aí e, bueno, dende o que nos podemos axudar, pues, facémolo, pero... Non sei se respondei a tua pregunta, pero bueno... Sí, pero sempre queda aí, sí, o que diste, queda todo sempre aí colgado, non? Sí. Que queda, pois eso, non? Tamén por temas de SPC, algún editorial de aquí sí que sacou en sistema pictográfico para autismo e demais, hubo colaboraciones, pero que queda sempre, non sei por qué, sempre queda esa parte que queda aí a medias, non chega sempre, non sei se será por cartos, non sei se será... Eu creo que... Non, ou porque logo non saen, hai cartos pero que logo non saen os libros, non sei, pero... Hombre, para a xente que nos dedicamos ou que se dedican a ese tipo de educación, sempre nos chegamos moi limitados a hora de acercar esta colección tan interesante a eles, non? Bueno, tomo nota e a ver que podo facer. Vale, así. Moi ben. Algunha cousa máis? Bueno, pois damos aquí un aplauso a elas.